Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Estou aquí, como vedes, na Ribeira Sacra. Mirad que paisaje, Porque estou aquí funcionando. Na zona de... Hostia, como se... Oye, como se chamaba a zona esta aquí? Esto chámaselle Gollufre. Gollufre. Bueno, pois agora ponte a traballar, deixate de conto. Vale. Gollufre, estamos aquí, que vamos a sacar ahora un viño novo, da Ribeira Sacra. Un Mencía, e bueno, ostras. Pero Que pasa? o alcalde sulfatando. É o que pasa, que é o problema, non? Eu ocúpome do primeiro ao último paso no viño. Ti pensas que isto é como no Concello, que é delego e... Non, non, isto é importante. As cousas importantes eu boto a man do primeiro ao último. Xa, pero... Que pasa? Así me gusta, alcalde, así me Claro, gusta, alcalde. Así onde me gusta. pensas que o viño que sacamos nós? Ti pensas que o viño este de todos somos iguales? Non vamos a barato, mira. Ti crees que unha botella como esta... Alcalde, estás acostumbrado ao Concello, cerra e o grifo a máquina co sulfato de caro. Estás acostumbrado ao Concello que é tirar e tirar. O sulfato de caro. Unha partida presupuestaria tamén vai para aquí, para detalles. Pero eso, a quen lle importa cando temos esta calidad? Mira que viñazo destas uvas. Xa che digo, do primeiro ata o último paso controlado, rigurosamente. Aquí non delego nada. Isto é importante. O importante é o viño. Hai algo máis importante que o viño? Nada. Pois entón o Concello que? No, o que pasa é que Que? estás Eu sacando... son alcalde porque... Alcalde, estás sacando isto porque en 3 anos chimpante do Concello. Xa te dixo eu, que a prepotencia que tes... Ahora parece que se cambiou. Vexo que así xa me estás a ajustar máis, pero... Mira, vou a ter maioría absoluta con este viño. Isto vai me dar maioría absoluta. A calidad, 100%. Como está pondo a cousa? Como se... O alcalde a traballar. O tipo como sabe que vai marchar fora das eleccións, claro, preocúpase polo viño, porque sabe que da política non vai vivir. O que lle toca é vivir da veiga. Ai non.